Novo golpe ao menudeo de drogas en Boiro. Foi no marco da denominada Operación Regueiro. A investigación da Garda Civil, iniciada en febreiro pasado, saldouse coa detención de dúas persoas, un veciño de Boiro e unha muller residente en León. Os dous acusados dun presunto delito contra a saúde pública. Tras pasar a disposición do xulgado de primeira instancia instrucción número 2 de Ribeira, en funcións de garda, o xuíz decretou o ingreso en prisión sen fianza para o home, mentres que a muller quedou en liberdade con cargos. No operativo, os axentes do Instituto Armado interviñeronlle unhas 613 doses de diferentes sustancias estupefacientes, cocaína, heroína e haxís, así como tamén uns 4.000 euros en billete fraccionado, presuntamente obtidos da venda das drogas. Segundo informaron fontes da propia Garda Civil, a operación dase por pechada, logrando desartellar un importante punto de venda de sustancias estupefacientes. Ao parecer, os dous prendidos empregaban as inmediacións dun pazo abandonado como lugar habitual para realizar as súas transaccións, onde acudían a pillar toxicómanos de toda a comarca.